agora un novo episodio de O Pingüín Quirico! Había unha vez un pingüín chamado Quirico. Caldito seas, cambio climático. Xe é o segundo glaciar que derrites esta semana. O sinto, olvidei presentarme. Son o Pingüín Quirico e son o líder dunha enorme banda manifestante contra o cambio climático, chamada os Pingüíns Manifestantes. Somos moitísimos. Mira, me sei os nomes de todos. Somos Paco, eu e... ninguén máis. É culpa dos da miña aldea. Son todos uns ignorantes. Como non se dan conta se o pescado que me regalou Paco outro día está máis quente que os radiadores do Ceip Kowalski de Castro? Teño unha idea, vou coller as pancartas que teño na mochila contra o cambio climático e logo vou avisar a Paco para facer unha gran manifestación. 10 minutos máis tarde... Hola, sou Paco. Non ao cambio climático. Non ao cambio climático. Non ao cambio climático. Continuará. Miss Worldwide, let's celebrate. Turn it up.